Continúa a polémica pola solución elixida para a recollida de augas da fachada dos tais dos Reis Católicos. As últimas explicacións do arquitecto responsable parece que non convenceron demasiado. Uns canos metálicos de entre 80 e 90 centímetros nas gárgolas da fachada do Hostal dos Reis Católicos en Santiago permite a evacuación das augas pluviais dende hai meses. O arquitecto responsable da restauración do inmoble defende a intervención. Asegura que esta mesma solución xa se utilizou hai 500 anos. La mejor solución de intervención en el patrimonio es siempre necesariamente la menos mala. Es decir, la que menos daño hace. Por tanto, cuando la gente dice, no, vamos a ocultar a las bajantes, ya, vamos a rasgar el edificio renacentista por 16 sitios para meter una bajante dentro del muro. ¿De verdad? ¿En serio? ¿Alguien lo ha pensado? As explicacións do experto en rehabilitación non convenceron os colectivos veciñais e de defensa do patrimonio que viñan criticando a actuación. Elevaron as súas queixas ao ICOMOS, órgano asesor da UNESCO para a protección dos bens culturais. Non é unha intervención mínima, por moito que el diga que é a mínima que se pode facer, e ademais non é reversible, porque os tubos están tomados con morteiro que supoño que debería de ser de cal, e xa sabemos que o morteiro de cal non é calquera cousa, incumple varios artigos da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia. Entendemos por eso que débese de revisar esta actuación e que débese de buscar outras solucións que non sexa a de poñerlle os tubos. Ante a contestación social, Turespaña, empresa propietaria de paradores e promotora da obra, estuda alternativas. Os técnicos de patrimonio da Xunta agardan a coñecer as opcións con menor impacto estético que propoñen agora. O arquitecto é claro. De todas bastante malas. El problema es qué precio estás dispuesto a pagar por cambiar la solución. En los experimentos hay que hacerlos con gaseosa, no con la fachada renacentista del edificio. Dende a Asociación de Veciños Fonseca propoñen que observen o que se fixo noutros edificios de Compostela para recoller as augas. Eu invito ao señor Cobos e o resto dos arquitectos a que estudien en detalle todo o que se ten feito no mosteiro de San Martiño Pinario, onde se teñen adoptado solucións distintas en cada unha das súas fachadas.